Cambiamos totalmente de asunto, xa falamos aquí novos días en varias ocasións da inteligencia artificial máis en xeral, en concreto da investigación que se desenvolve aquí en Galicia. Hoxe imos ir un paso máis alá, porque iso que vai conseguir unha nova cátedra na USC de inteligencia artificial en medicina personalizada e de precisión. Levarase a cabo a través do CITIUS en colaboración coa empresa tecnolóxica Plexus Tech, definiuse como un reto académico, científico, asistencial e social. Hoxe están con nos nestes días Senén Barro, director desa cátedra e tamén dos CITIUS da USC. Que tal, moi bons días? Hola, bo día. E tamén José Manuel Chao, socio director de Plexus Tech. Que tal, José Manuel, bons días? Bos días. Gracias a todos por estar aquí. Vou comezar por Senén, como director da cátedra. Dixo vostede na presentación que non vai cambiar o mundo, pero que sí que vai axudar a facelo mellor. Creo que é unha frase moi significativa, non, para que podamos entender os alleos a todo isto, o que pode supoñer, non, esta cátedra, e ademais aquí en Galicia. Sí. Bueno, a medicina personalizada sí vai cambiar o mundo para mellor. A cátedra non. Poñerá un grao de area e desde logo fará desde Galicia, e eu creo que isto é o máis importante tamén, non? Porque ao final temos un ecosistema no ámbito da saúde, falo non só do que podría ser a prestación clínica, sino empresas, ámbito tecnolóxico, investigación, supercomputación, un ecosistema fantástico en Galicia ao redor do que poderíamos chamar o ámbito sanitario. E esta cátedra vai a ser unha aportación tamén significativa en ese sentido, non? José Manuel, en que momento chega esta proposta a Plexus Tech e como se decide dar ese paso adiante, esta aposta nunha cátedra que é a primeira destas características que existe en España, con un apoio ademais económico moi importante por parte do Goberno central, xunto coa empresa? Dende a empresa, desde Plexus Tech, levamos xa décadas traballando no ámbito das tecnoloxías e da saúde. Para nós é unha aposta estratégica para desenrolar novo coñecemento, donde a través de ese desenrolo e da cátedra podamos xerar novo talento, porque estamos en un cambio de paradigma, como ben decía Senén, donde a necesidade de novos profesionais formados, tanto no ámbito da inteligencia artificial como no ámbito da medicina personalizada, vai permitir dende Galicia desenrolar novos proxectos empresariales para todo o mundo. Senén, supoño que os primeiros momentos, os primeiros pasos do traballo desta cátedra, que xa é inminente, vai empezar aproveitando esa investigación de inteligencia artificial que xa se realiza nos CITIUS neste momento. Claro, sí. De feito, na memoria que presentamos, xa se identificaban 15 líneas de investigación que na súa maior parte están desenvolvéndose. Tanto líneas que teñen como obxectivo central a parte da saúde, a parte de medicina, a parte da medicina personalizada, co apoio tecnolóxico, como outras que se centran máis no desenvolvemento de ferramentas tecnolóxicas, desde as tecnoloxías inteligentes que podan servir especialmente para este ámbito da saúde. Por tanto, non partimos de cero, iso é o máis importante. Isto non é unha idea creada dende a nada, sino que probablemente é unha fantástica idea cos mellores socios posibles, pero que parte de, digamos, un entorno, un ecosistema, como dixen antes, moi potente. Asentía José Manuel con esa afirmación, entendo que foi unha parte importante tamén, non? Esa base que está xa moi asentada en Galicia respecto da inteligencia artificial na universidade e tamén na parte empresarial, non? Para esta unión. Dende logo, desde a parte empresarial, ese traballo que vimos desenrolando xa desde fai anos, pensamos que estamos no momento xusto, estamos no momento oportuno de dar ese salto cualitativo que permita o ecosistema de saúde de Galicia, en esta colaboración entre a Universidade e a empresa, de transferir ese coñecemento e leválo ao mercado. E ao mesmo tempo, como dicía antes, aproveitar toda esta iniciativa para xerar novo talento especializado neste ámbito que é fundamental para poder crear novas solucións que, de cara a este presente e futuro, nos axuden a todos no cuidado da nosa saúde. Falando dese novo talento, José Manuel, fai falta, dicir, o mercado demanda máis talento neste campo do que temos neste momento?
Dende logo que sí, máis desde aquí animo a todos os estudiantes que aproveiten este campo de traballo, que aparte de ser apaixonante, porque é apaixonante porque traballamos para a saúde da xente, e dende logo hai unha demanda que a día de hoxe non está coberta. Falamos de demanda de novos talentos, esta cátedra ademais ben avalada ou inclúe eses 12 nomes, Senén, de científicos moi recoñecidos a nivel galego, non só a nivel galego, a nivel nacional e a nivel internacional, no mesmo importantes que tamén avalan ou veñen tamén a completar, digamos, as credenciais para que esta cátedra saíra adiante. Sí, bueno, esa é unha das claves. Eu creo que partimos do que chamamos un comité de garantes, que son investigadoras e investigadores, digamos que traballamos, sexa desde un enfoque fundamentalmente tecnolóxico ou desde un enfoque médico, traballamos xa neste campo. Pero hai outro comité que se chama Comité Asesor Científico, que está formado tamén por 8 mulleres e homes, que son xente absolutamente renomeada a nivel internacional. E hai un terceiro que me gustaría destacar, porque todo este ámbito, lóxicamente, das tecnoloxías, e particularmente das tecnoloxías aplicadas a algo tan sensible como é a saúde, necesita non só bons resultados, desde un punto de vista de rendemento das aplicacións, das ferramentas, sino que necesita un respeto escrupuloso a aspectos de tipo ético, aspectos, por suposto, de tipo legal, de tipo social, de tipo cultural, e isto debe de ser algo presente de forma permanente no desenvolvemento da actividade da cátedra. Temos tamén un comité específico para este tema. Falamos de medicina personalizada de precisión, que aí tempo podía parecer algo un pouco futurista, pero é unha realidade que está aí, pero en que se pode traducir? É dicir, que resultados para que a xente poida apreciar, a que se pode chegar nesta investigación que comeza con esta cátedra? A ver, o mellor eu... Sei que é complicado, non? Vou intentar decirlo de modo simple, e o mellor non é moi ortodoxo desde o punto de vista da visión que teñen os especialistas no mundo da saúde. Pero, a ver, a medicina personalizada é unha medicina que trata de responder ás singularidades de cada persona. Todos somos absolutamente conscientes, porque o vivimos, de que os medicamentos nos afectan de modo distinto, as patoloxías que podemos ter se manifestan de modo distinto en cada persoa. Digamos que o corpo humano é tan complexo que responde singularmente ante as enfermedades, ante os medicamentos, en fin, ante os aspectos que nos afectan desde o punto de vista de condicionar a nosa saúde. Isto se sabe dende sempre. O que pasa é que antes esa medicina personalizada fundamentalmente era proba e erro. Vamos a ir vendo como che van as cousas, como vai en ti este proceso e como vai en ti a cura e como vai en ti a resposta aos medicamentos. Claro, eso se quere sustituir por algo moito máis científico, científico-tecnolóxico. E temos cada vez máis datos porque estamos absolutamente sensorizados, hai imaxes, hai datos da nosa vida, e temos ferramentas que cada vez son mellores explotando esos datos e sacando información e incluso coñecimento a partir deles. Se isto o aplicamos ao mundo da saúde, vamos a poder cada vez practicar máis unha medicina que coñece de forma anticipada cales son as túas singularidades e, por tanto, pode traballar contigo de un modo mellor e con mellores respostas. Bueno, pois creo que queda claro, non sei se atinxe moito eses termos máis científicos ou máis especializados, pero sí quedou claro para todos nós que deste camiño que se está aberto, que comeza máis alá, sen embargo, José Manuel Chao, enhoraboa, por suposto, por esta cátedra, estaremos moi pendentes e grazas por estar con nos estes días. Gracias a vos.